Este ano no Instituto Ledo está o profesorado, cada un no seu sitio, a todo o mundo calado. Non te creas iso moito, que ás veces tamén menten, saen ao patio fungando e de reollo te senten. Sentadiños un a un na aula, así estamos, e non te movas un pelo, que un parte xa levamos. Chéganse todos ben cedo, case que é un cuarto de hora, para que cando cheguemos non digamos máis ca un ola. Os mejores a primeira, enriba da mesa están os xornais que nos deixan as profes de castelán. Despois costa atendere e non digas estudar, facer o encrucillado queríamos preparar. Todos baixamos en fila, nada de achegarnos, menuda bronca nos cae se chegamos a tocarnos. Uns entramos por detrás e outros por diante, pa chegar á aula de maneira máis triunfante. Deixar o pupitre limpo e menos pedir nada, cada un traer o seu, mantendo a boca calada. Saír ao tabuleiro é todo un episodio, desinfecta ben o lápiz e teno de recordatorio. As clases logo se pasan máis axiña o recreo, aínda que pareza todo a feira de Mondoñedo. Este ano moitos timbres e tamén varios recreos, sempre ben separadiños, non vai ser nos contaxemos. O peor de todo foi non ir á cafetería botando uns berriños, tráeme un de tortilla. Non te queixes moito aínda, que aquí temos a Sonia co seu carro sanluqueiro subindo como unha noria. Iso tamén é verdade, ela sempre trae de todo, eles na fila loitando pa coller un de lomo. Cando voltamos á aula, a verdade xa é ben tarde, e coa barriga ben chía, gustanos ben traballades. Os profes logo nos rifan e falan a moita velocidade, xa non se lembran eles como fai a súa mocidade. Na clase de galego, puñetazo intelectual, e se me apuras un pouco ditadiño semanal. E por hoxe, meu amiguiño, direche que a pesar de todo, aínda o pasamos ben neste centro de mundo. Esperemos rematar o curso cantando e non perdemos nunca as ansias e seguiremos regueifando. Este ano foi así, o ano Deus dirá, falaremos en setembro que logo se acabará.